Cando José te diga. Josefa, cando queiras. Bueno, é como empezo. Empeza a dicirnos quen eres. Como me chamo. Exacto. Bueno, eu chamome Josefa Pereira Ferreira. De anos teño 98 e medio. 98 e medio. E os meus pais, Idelina Ferreira Álvarez e Manuel Pereira Silva, meus pais. Que recordos tes de cando eras pequena relativo ao campo de concentración? Pois que pateei moito, eu ali anduve moito. Iba todos os días, se non iba todos os días, unha vez iba dúas. Porque nos lavábamoslle os presos que había ali. A nos daban, pero como a nos iba moita xente da pasaxe e fai diso. Eles traían a roupa nunhas bolsas, non sabes? Faían eles unha plaquiña co seu nombre, poñan en cada bolsa, e logo poñamos, eu iba con unha banastrilla, levar e traer. E resulta que davante, o mellor, 8 que pagaban, que tiñan diñeiro, pero tiñas que coller 4 que non pagaban nada, que non podían. Entonces, era unha banastrilla de roupa que levabas, de blu. Entonces, tú ibas a levar todos os viernes ibas a levar. E despois o lunes tiñas que volver a ir para traerlas para arriba, a muda que cambiaban eles. E así andábamos. Que recordas do que había ali dentro? Que mirabas? Mira, os jueves había visitas, podíalos visitar. Había o portal de fora, logo o portal de dentro, tiña un ventanuco, que non creo que está, aquel ventanuco no portal de dentro. Entón abrían aquel portal, o ventanuco aquel, e tú se ibas a calquera cousa, pois falabas, veño traer roupa, recollíanta, veño buscar, davanta, e todo así. Entonces, logo, os calcetins meus defeitos, roupiña, os que pagaban, mirábase que tiñan roupa boa. E logo tiñas que coser, lavar e coser, e logo o viernes ibas a levar a roupa limpa. O lunes tiñas que ir buscar a roupa sucia. E así andabas, de baixo para arriba. E o jueves podías ir visitarlos. E a miña nai naquilo bajáballe pouco tamén, coitada, pero vamos visitarlos que así conocemos os que lle lavamos. Ali sí que daba pena. Naquela habitación puxeran de madeira así os travesales. Eles estaban da parte de aquí e a nos, aos das visitas, iba moita xente da parte de aí. Entonces, eles falaban o que estaba de guardia ali. Se nos deixaban os rapaces meternos por debaixo para ir para a beira deles, porque nos tomaban a medida por un anilliño, feianos un anillo, faianos un avionciño, dar fichas do dominó, desas cousas. E logo, claro, mirábamos tal. E había homes aí que tiñan familia, tiñan críos. Entonces, ao mirarnos entrar ali, collíannos no colo, mira tú, e apretábanos, e eu sempre me acordo que un dicía, ai, Laurita, tiña unha rapariga que lle chamaban Laura, e xa non sei quanto tempo había que non a miraban, non era pena, e collíannos a nos como se fóramos os fillos deles. E ali, iso era todos os días, iso era no jueves, nos días de... Pero cando iba a levar a roupa, abrían aquel portón todos os días. E vou vos dicir unha cousa. Un día la chegou coa banastrilla, porque era nunha banastrilla e metían as bolsas a todas ali. Logo, por etiqueta, xa sabías qual era a da clienta. E cheguei ali e mirei o portal de fora aberto, que tamén sempre estaba cerrado. O portal de aberto. E había un fulgonciño ali fora. Iso sí que me quedou a mí grabado. E dixo, rápido, cola, trae esa cosa. E naquilo sacan a un chaval pa fora, a empuxón limpo. Non me llevéis, que mañana viene mi madre con los papeles. Deronlle un empuxón pa dentro do furgonciño aquel, cerraron e marcharon. A min deron unha roupa, viño para arriba, cando chego a casa da tía Eladia, xa sentín la pra sangriña, tras, xa yo jodera,
Ai, Dios mío. E xa íbamos Lara. E naquilo, dali a un día ou dous non chega a nai cos papeles para levalo. E logo a nai anduve a recorrer o pueblo cos papeles. Me lo mataron, os rapaces, o un chavaliño que era un crío. E así era a nosa historia, o que vos podo contar diso. En que lavadeiro lavabais a roupa? Primeiro, ao chegar a casa, unha gola de agua a ferver, metidas nunhas tinas para que os peollos reventaran. E despois é cando íbamos a Peollosa, e onde se podía o mar, e abaixo pouco porque logo berregaba a xente, non quería que lavaran aí a roupa. Bueno, pasábase mal naquel Antón, pasaban o eler mal e mar nós, coitados, aquilo sí que dá pena. Eu cando paso ali sempre miro para aquelas portas. Ali había moita xente de Dios metida, coitadiños, algún mirábalos arregladiños, outros como vivían, coitadiños. Pero, e así a historia. A ver,